12 minutos do mediodía, hoxe temos temperaturas extremas en moitos puntos de Galicia, especialmente aí na provincia de Ourense, como antes nos contou Bernardo, pero Fátima, hai xente que, que está aí o quente, non? Aí que disfrutando da auga morna nesas termas de Outariz, que vemos que está iso de bote en bote. Fátima, contanos. Ben quentiña eu, compañera, non trouxen o biquini, non me podo meter nas termas, pero xa estou facendo amigos. Nori, ti como a min, Mira, eu non trouxeches biquini? Eu non trouxen biquini, pero teño aí na autocaravana 2 ou 3 que che podo prestar un, Home, pois non che digo que non. Para meter aquí nas termas. Fai calor hoxe, aquí en Ourense, en Galicia, fai calor, Nori. Dabondo, moitísimo calor fai. Mi madre, estas son unhas temperaturas que non son moi normales. Está o día para termas, sí. Para praia, se nos poñemos. Para a praia tamén, para o río, que está por aí tamén, vou... Vai collendo o biquini na caravana que vou agora contigo e así nos metemos ao final. Moi ben, pues vamos para... Mirad aquí estes amigos de Madrid, non? A ver, Chema, de onde vides? En Madrid. Madrid capital, así? Al lado del campo de Rayón, Vallecas. Pero que facedes uns madrileños aquí nas termas de Outariz? Venimos a veros unos amigos y como nos gustan las termas, por el que nada más que venimos, digo, a las termas. E trouxéchelo o bo tempo de Madrid, trouxéchelo o sol de Madrid. Hombre, menudos días ha hecho, que llevamos aquí desde el sábado y no ha llovido ningún día. Estades en casa. De maravilla, de maravilla. Graciñas, Xema, por atendernos. Mirad Elvira aquí, que ben lle presta Elvira ao sol. Que ben lle presta Elvira ao sol, Ai, que morena estás, cantos días levas nas termas, muller? Solo 3. Ah, solo 3? Solo viñen 3 días aínda. O tempo que fixo, bo? Sí. Aproveita que vai vir unha borrasca, contábanos antes Bernardo. No, pero non sei que temos sol da bonda. Porque aquí no mes de agosto non se aguanta con estas termas. Oxe, a canto estaremos, Elvira, máis ou menos? A televisión dixo que vamos chegar a 26, así que... Aquí en Ourense capital? Sí. No, hai que quenta, No, xa te vexo que estás aquí a remollo, aí ben... Mirad estes amigos, aquí o marido de Elvira. Hola, marido de Elvira. Hola, que tal? Non che estará moi quente a auga hoxe nas termas para tanta calor? No, xa estamos acostumbrados, non hai problema ningún, ningún. Porque a canto estará esta auga? Está quente? Ai! Eu botollo 39 grados, Sí. Case tanto como afora. Sí. Bueno, tanto como afora. Eu creo que sobre 39 é o que ten, Sí. O día está hoxe, olles, para pasalo aquí, Moi bo, Estos días hai que aproveitalos a tope. Que despois chega a chuvia. Home, claro, sei que o jueves se cambia o tempo. Bueno, pois aquí vos deixamos, vou despedir cos meus amigos de Tenerife, que fixe moitos amigos, non me dá tempo a falar con todos, pero despedimos aquí cos amigos de Tenerife. Tenerife, un saludo a la Tenerife. Hola, buenos días. Hola, buenos días. Por que viñestes aquí a buscar o sol de Tenerife? De Tenerife hasta aquí, hasta Ourense, Outariz. Un sitio Espera, dime. Un sitio estupendo, la verdad, lo teníamos localizado y aparte que nos lo habían recomendado unos amigos y... De maravilla, la verdad que estamos súper contentos de estar aquí. El agua demasiado caliente para nuestro gusto, pero muy bien, precioso todo esto. Pois mira, digo unha tinerfeña que ben sabe tamén do que é o bo tempo, pero xa aquí en Ourense, amigos, compañeiros, gozamos tamén do sol e aquí vos deixamos para darvos envexa, con estas imaxes das termas de Outariz. Pois aí está moi ben, a verdade que moi boa postal, hai que vivir o momento, xa o din os que saben, porque o bo acábase. Señoras e señores, ven a choiva, como ben nos anunciabas antes Bernardo, e ven ademais por Semana Santa. E o que nos preguntamos todos, Bernardo, é se hai unha especie de maldición ao respecto, algunha explicación científica para que isto suceda case ano tras ano. Será unha lenda urbana ou o mellor é que só recordamos as que choveu porque nos chafou algún plan, unha churrascada ao aire libre. O certo é que se aveciña un ano máis, un pronóstico incerto, pero que inclúe chuvias, ceos anubrados e temperaturas baixas. Imos buscar, efectivamente, unha explicación científica. Dende o ano 325, no Concilio de Nicea, estableceuse que o domingo de Pascua sexa o domingo xusto seguinte a primeira lúa chea despois do equinoccio de primavera, que foi o pasado 21 de marzo. Deste xeito, o domingo de Ramos sempre é o anterior a esta primeira lúa chea do equinoccio de primavera. Por iso, a celebración da Semana Santa pode moverse entre o 22 de marzo e o 25 de abril. E neste equinoccio da primavera, o habitual que é
Un tempo inestable, un tempo chuvioso, con cambios bruscos, e cando se produce tamén o fenómeno da gota fría ou, sobre todo, das danas. En ese período hai 10 días nos que chegan borrascas do norte de Europa. Estámoslo vendo con Nuria, ímolo ver en breves con Olivier. En resumo, e para entendelo todos na casa, chove en Semana Santa porque cae nunha época do ano no que adoita chover. Por qué? Por todos estes factores que acabamos de ver, por este equinoccio de primavera. Claro que estará moita xente dicindo Elba, eu tiña plans, ou, bueno, a xente das confrarías que sempre cada ano dá moitísima mágoa, que levan todo o ano preparando os pasos que chova outra vez. Pois a verdade é que sí, que cando hai vacacións tes aí eses diñas para facer outros plans, pero bueno, eu penso ainda así que hai que ser optimistas e que choveremos. Dichamos un milagre, mercar un candil aí onde víamos antes, nesta tenda de Pontevedra. Ti crees que esta explicación científica que nos acaba de dar Bernardo pode consolarnos de algún xeito? De chove porque ten que chover, non porque é a época. Si é certo, eu recomendaría aos espectadores que se encomendaran á santa do termómetro, que esta santa que rouban cada pouco tempo e que de momento conseguimos que non sigan roubando. A verdade é que a ver se así conseguimos que non chove en Semana Santa, non? Porque a verdade é que todos estamos desexando ter eses días de descanso, que veñen moi ben, que despois dese inverno que foi tan longo, no que fixo tanto frío, choveu tanto xa, por fin poñernos un pouco o sol. Por certo, perdona que te interrumpa, Héctor, pero estamos vendo en directo esa imaxe, non, das termas que nos amosaba antes Fátima. Algúna recomendación para a xente que este aí na auga morna que nos contaba Bernardo a 30 grados no exterior que están hoxe aí? Claro, eu estaba vendo as imaxes e sufrindo un pouco, non? Porque claro, a 30 grados pareceme moi ben que estean aí recibindo un pouco de sol, que está ben, pero claro, meterse tamén en auga quente, ollo, porque esa auga quente a tanta temperatura, pois ao final pode acabar con que cunha baixada de tensión importante e que algún acabe cun mareo e que nin para facer tai chi, que non, que quedas aí. Pajarito. Eu son comprensivo, de feito, casi toda a xente coa que falou era de fora, non hai xente autóctona que teña xa controlados estes procesos. Tiñan a data aí asentada para ir aí. Tiñan a viaxe comprada, entón, claro, atopáronse con que había un tempo extremo cara ao outro lado, pero, bueno, eu creo que Semana Santa ten que chover porque así tamén se lle dá máis valor a eses penitentes que saen descalzos e que andan pola rúa, que están ofrecidos, entón é como que ten todavía máis mérito, penso eu, porque eu creo que en Ferrol temos unha procesión que lle chaman os caladiños, que é pola noite. Eu sempre pensei que era porque a xente ia en silencio, pero non, é caladiños demollados. Ah, en serio? Que liga, eu non sabía, non, ni idea, que bueno. Sempre chovía, ou se non é así, eu inventei, pois mira, quedou bonito, pero non, eu creo que é por iso, é a procesión dos caladiños. Pero logo os penitentes mollanse, collen frío, enferman e van ao centro de saúde, está un pouco de así xa sodes penitentes tamén, que falando dos penitentes, 1:20 do mediodía, está o mundo, especialmente os católicos, claro, moi pendentes do Papa Francisco, que xa